O Entroido é a celebración ritual máis fascinante de cantas compoñen o calendario festivo tradicional galego. Unha celebración encadrada no ciclo das festas da invernía e que marca o final do período escuro e a chegada da primavera, da vida, do espertar da natureza. O Entroido tradicional galego é unha festa ritual que nos pon en contacto con moitas culturas de Europa e tamén das súas lindes xeográficas, non? Unha celebración que, como calquer fenómeno cultural, pois non é algo estático, senón que foi mudando o paso do tempo, foi engadindo novos aspectos, perdendo outros, refacéndose, reinventándose, pero en todo caso aínda conserva unha parte fundamental da súa esencia, non? Si ben é certo que ás veces, como acontece tamén no caso do Entroido de Cobres, é necesario botar man, non, ao traballo de campo, a como se celebraba, pois hai unhas décadas, para entender algúns dos aspectos que están presentes neste tipo de celebracións. En todo caso, no Entroido galego temos ritos de favorecedores da fertilidade, temos ritos esconxuradores desas tebras da invernía, non, dese tempo da invernía, temos ritos de comensalidade, ritos artellados para facilitar as relacións sociais dunha comunidade, para limar esas problemáticas que existen entre os veciños, non? Eses ritos de enfrontamentos reglados e estipulados dentro dunha certa teatralidade incluso, non? Sirven como válvula de escape. Entón, é unha festa que, ademais, polo sentimento da xente e polo seu significado, polo que está en xogo, sobre todo nas sociedades agrarias onde se dependía da terra, pois correspondería a unha celebración ou a un esquema ideolóxico propio dunha auténtica religión. Neste tempo fan acto de presencia unha serie de seres, non? Unha serie de máscaras que van máis alá dun mero disfraz. De feito, non son disfraces, son as persoas vestidas e representando, transformadas en determinadas figuras que son seres liminais, son seres hiperreais, non? Que parece que están entre dos mundos e que realmente son os verdadeiros oficiantes deste gran rito, importante rito que é o Entroido, non? Eses seres capaces de intermediar tamén entre estes mundos da natureza, que a veces poden facer referencia incluso aos antepasados, aos defuntos, e que outras veces son seres teriantrópicos, misturas de homes e animais, de ambos sexos, figuras que aparecen combinando elementos de home, elementos de muller, como se fosen andróxinos, ou seres que están máis alá incluso da definición do propio xénero, non? E digo tamén coherencia porque todos estes personaxes que saen no Entroido galego, nos Entroidos da Península Ibérica e europeo, teñen sempre un aire de familia, non? Hai un predominio en moitas destas figuras, como pode acontecer coa madama e os galáns, das cores brancas, das fitas de colores, dos elementos que evocan a natureza, elementos decorativos vegetais, espellos que refliten a luz solar, non? Toda esa viveza das cores propias do despertar da natureza que é a primavera, non? Tamén é moi habitual, é moi recurrente, todos estes personaxes, misturas entre homes e animais, estes seres bestiais no sentido de que parecen bestas, con pelicas, con chocas, con cencerros, non? Estes personaxes que fustigan, estes personaxes que fan de xuíz, non? Ou de policías que custodian o bo desenvolvemento do Entroido, pois tamén son moi habituais, non? Porque hai que decir, eu creo que iso tamén é fundamental, que o Entroido non é o mundo do caos, non é unha cousa sin reglas, senón que é unha cousa moi seria, moi estruturada e moi reglada. Só que esas reglas, esas normas, esas leis que funcionan neste espacio-tempo, non? Do Entroido e as súas xeografías europeas onde se celebra é unhas leis, unha normatividade diferente a que rixe na vida cotidiana e no tempo cotidiano que se desenvolve no resto do ano. O Entroido tradicional galego é moi rico e diverso en personaxes, ritos e tradicións. Poderíamos dicir, sen temor a equivocármonos, que é o máis diverso de cantos se manteñen vivos en Europa. Dentro desa riqueza de expresións, destaca o Entroido de Cobres, coas súas identificativas badamas e galáns, aínda que non son estes os únicos personaxes do Entroido de Vilaboa. Se algo temos que destacar deste Entroido en concreto, da ría de Vigo, é justamente os seus protagonistas fundamentais, non? Que se poden reducir ao que é a madama
e a figura da madama e a figura do galo. Este entroido, tal como se facía antigamente, tiña toda unha serie de elementos que enriquecían completamente esta cerimonia, non? E así temos o que eran os enmascarados, os vellos do entroido, tiñamos, mellor dito, unha arada ritual, tiñamos máscaras zoomorfas, un cabalo, un touro, e despois, aparte, tiñamos un elemento moi importante que é dos poucos sitios onde ainda chega a pleno século XX unha institución que é a institución da Sociedade dos Mozos, non? Entón, todos estes elementos en conxunto son os que lle dan importancia, peso a este entroido, non? Dentro do que é toda a Europa, que hai que tenla en conta. O entroido de Cobres, alén das súas particularidades, tamén ten moitas características que o ligan co resto de entroidos galegos e europeos. Todos estes elementos dos que falamos non son só característicos do que é un entroido, non? Senón que, tomando Europa como unha unidade, vemos aparecelos en outros momentos do calendario, non? Xa non só no entroido. Así, por exemplo, no Ano Novo, en maio, nas festas de maio, nos Reis, e o tema do que son as bodas, o feito de facer fincapé nelas con respecto ao entroido, e é que tamén, a nivel de Europa, era xustamente un dos momentos dentro do ano, o momento principal de realizar as alianzas matrimoniais, non? Aquí vemos todos eses elementos xuntos, reunidos nun único entroido. O feito de que a madama sexa protagonista nos vai permitir tamén enmarcar este entroido dentro do que é o noroeste peninsular e dentro do que sería a ría de Vigo, non? Porque vemos, tanto madamas e galáns, os vemos como protagonistas ou como personaxes fundamentais dos entroidos, os vemos nas dúas beiras da ría de Vigo, non? Concello de Cangas, Concello de Moaña, Concello de Vilaboa, en Marín e tamén no Concello de Pontevedra, non? Nas parroquias de Acanicouba e de Ponte Sampaio. E na outra beira da ría, no Concello de Redondela. Evidentemente, de todos estes entroidos dos que falamos, hoxe en día só se mantén nas parroquias de Santa Cristina de Cobres e de San Adrián de Cobres. Curiosamente, tamén aparecían nunhas danzas religiosas, o ío, Darbo, Aldán, Moaña, Candeán, Castrelos e Lavadores. Tamén estas quedaron reducidas ao ío, Aldán e Darbo. Para nós é importante subliñar que estes personaxes proceden realmente do entroido. É unha figura propia, a madama e o galán, propia do entroido, e saltaron, neste caso, ás danzas religiosas veciñas. Estes personaxes, aparte, podemos rastrexalos noutros momentos do ano e noutra cerimonia que, curiosamente, tamén veremos que está moi ligada ao que é o entroido, non? E eran os sorteos de mozos e de mozas que, dependendo dos lugares, se podían facer no Ano Novo, no entroido ou incluso pola época de maio, non? Sorteos onde os mozos e as mozas se sorteaban e facían parellas ficticias, das que moitas veces saían parellas reais, non? En Aragón e en Navarra, de feito, se chaman o sorteo de damas e galanes, e como estas parellas ficticias poden, en moitos casos, transformarse en parellas reais, non? E casar realmente. Tamén o entroido, e este entroido do que estamos falando, este tema vai a volver a reaparecer, non? Para organizar o entroido, os organizadores principais eran os mozos solteiros, non? Pero antes de falar desta organización do entroido, debemos de enmarcalo nesa metade invernal que se caracterizaba sobre todo por a presencia dos fiadeiros, non? Un lugar e un momento onde a mocidade socializaba
e aprendían sobre todo a bailar, que era un elemento fundamental na socialización da mocidade. Non? Curiosamente, son as mozas solteiras as que eran as organizadoras destes encontros, non, nocturnos. E despois é o lugar ideal para empezar a organizar os reis e o propio entroido. Non? Sabemos que a música tamén é un elemento de cohesión social, non? E neste caso tamén a música e fai que se cohesionen e leven a xente a ensayar a tan número de xente. É dicir, iso hai que ensayalo. Pero o que sí é importante é esa cohesión. O pobo realmente está esperando a chegar a ese momento porque saben que é un elemento distintivo e significativo de Cobres. Entonces, se toma en serio, que é unha palabra un pouco contraria a entroido, pero sí que se celebra o entroido dunha forma seria. O carnaval empezamos a organizar na fiada. Había fiada 3 veces á semana. O entroido de Cobres non sempre foi como hoxe se celebra. Houbo un tempo en que o entroido era vivido e celebrado en moitas parroquias de Vilaboa e da comarca do Morrazo. Uns entroidos en Xebres, onde as madamas eran as auténticas protagonistas da festa e do rito do sacrificio do galo. Un entroido onde a corrida do galo era unha das celebracións máis esperadas e no que facían acto de presenza unha maravillosa diversidade de personaxes e de ritualidades hoxe, desgraciadamente, esquecidas. Para organizar o entroido, os organizadores principais eran os mozos solteiros. Non? Eran os mozos, eran os que facían o carnaval, os solteiros. Eran solteiros, un ano ou 2 anos. Foron os casados, pero casados xa con fillos, fillos grandes. Eu lembro iso, sí. Iso foi en Nores. Porque querían facer o carnaval ali os mozos. E non chegaron a acordo e non o fixeron. Ou sea que non organizaron e non fixeron o carnaval. Depois foron os vellos e fixeron, os vellos xa casados, e fixeron moito mellor co que... Si, era un bo reiteiro, boa organización, a boa cousa. Iso para dar unha demostración. Para dar unha demostración de que os vellos que organizaban mellor coas mozas ou co iso. Os organizadores, cando ían ás casas para pedir aos pais que deixasen as súas fillas ir ao entroido, en moitas ocasións, casi hai que dicir por norma, estes facíanse de rogar, o que obrigaba aos mozos organizadores a ir unha e outra vez a esas casas para tratar de convencer aos pais. Non? O que pasa é que antes iban os que eran confrades os que andan diante, os cabecillas, iban polas portas ás noite, dende que viñan de traballar, iban polas casas e pedían as mozas aos pais, pero había pais, claro, que dicíanlle que non, porque era moito gasto. Era moito, maimentes o que iba de madama, moito gasto, moito gasto. Era complicado porque os pais facíanse arrojados. Había que ir ao mellor á casa 3 ou 4 veces, porque, claro, na primeira vez xa non lle daban. Había que ir 3 ou 4 veces. E despois, ao último de cuenta, pois, dabanlles. E iban ao carnaval. Era unha alegría, non? Porque a bruma, despois viña a banda de música, ou raiteiros, ou que era, a buscar a filla á casa. Que agora xa escollen os pais no coche e levan ao sitio. Pero daquela non. Daquela viña casa por casa a banda de música, ou raiteiros, ou que houbera, a buscarlas. Había que insistir, que tanto. Porque unha vez meu pai, ainda eu era moi pequeno, tamén chegaron ali para ir miñas irmás de madamas. Eran 3, pero bueno, iban 2.
E claro, el, como non estaba na casa, onde se meteu dentro do forno. Meteuse no forno e dice, ele non está na casa, non está na casa, non está na casa. E miñas irmás xa andaban por aí a pedirlle as cousas a aquela mesa ou outro, para que non foran as outras diante. Unha vez que os pais aceptaban que a filla ou o fillo fosen ao entroido, inmediatamente entraban nunha dinámica, nunha espiral de correr, porque todos querían chegar canto antes a aquelas casas onde sabían que habían diferentes pezas de roupa ou cadeas de ouro, reloxos de ouro. Non? Hai, polo tanto, unha competencia entre as casas para apoderarse, por decirlo de alguna maneira, dese capital simbólico escaso que había nas parroquias, e as grandes casas puñan a funcionar a súa rede clientelar, por decirlo de alguna maneira. Non? Iso non era para todo o mundo, porque miña nai nunca foi de madama, nunca, porque iso era o que tiña pasta. O que non tiña que mirar pos outros. Entonces, miña nai foi ao carnaval, pero nunca foi de madama. Eu fun ao carnaval, pero nunca fun de madama. E había sempre eses problemas de quen quería ir mellor, mas quen non podía ir mellor. E miña irmán un día ven un darcada aquí e díxolle miña nai, ese home a mellor ten algunhas cadenas. E meu pai, cala-te a boca. Pero o home díxolle, que dice? Non dice nada. Pero que dice a súa muller, home? Dice que vai unha filla aos carnavales e que había de ter unhas cadenas. Ai, por iso non se preocupe. E echaron aquí unha caixa de ouro, pero unha caixa grande de cadenas de ouro. E dille meu pai, pero vos sabedes só que vos metedes a que estaba a vestir? E dicille ela, eu sei a que a vestía, sei que o único que lle arrinca o pescozo a tua filla, pero se non lle arrincan o pescozo non deixa nada atrás. E sempre co aquilo que deixaron os vellos anteriores, a ver cal era a que era mellor. Pero eu recordo, cando eu era pequeno, que aqueles chavales todos levaban toda canta cousa de valor había no concello, na parroquia, todo levaban eles posto encima. Levaban os reloxos, antes o reloxo era un artigo de luxo, de señorío, levaban todos os brazos cubertos de reloxos desde abaixo hasta arriba. E elas levaban os anéis, os colares, todos de ouro e todo. Nunca faltou nada, sempre non houbo atracos, nin nada deso, nin ninguén que se metera ao peto, nada. Todos eses bens había que devolvelos despois da festa, a cada un o seu. Iban cargadas de ouro, pero ouro. E levaban o peitoril, levaban relós do bolsillo, porque os homens antes estaban relós de bolsillo e tiñan unhas cadenas moi grandes, moi gordas. Entonces, claro, iban polas casas e pedíanos. O que os tiña, prestábanos. E despois, ao acabar o carnaval, trajábanos outra vez. Pero anillos de ouro, pulseras de ouro. As pulseras, as mulleres iban con elas hasta aquí. Os anillos podían levar máis de, eu que sei, non sei se non levarían máis de 4 ou 5 anillos en cada dedo, porque está nos dedos. Pero agora, que é? Agora toda bistuería. Facíanos uns peitoriles, bueno, que era un pedazo de tela así, e aquilo iba todo cheo de ouro, porque pedíanse cadenas e cousas así, porque daquela non había fantasía, que era ouro de verdad. Pedías a unha veciña, pedías a outra, e pois aquilo iba todo cosido, non sabías as cadenas que levabas. E despois anillos, pero bueno, polo regular, as madamas sempre iban ben, porque sempre se preocupaba de ir. Non xa digo, foron buscar, a defunta miña nai foi buscar ouro, a Vilaboa foi buscar ouro, a Marín, pô. O ouro pedilo, todo. Se o tiñan algunha casa podía ser, pero o resto pedían ya, aquela está teñen ir pedido
Arcadia, Marín, a un sitio e outro moi lonxe. Pedían as cousas, antes levaban todo o ouro, e pedíano. Entonces, miña nai dicíame que ela non fora porque ningún da casa non quería pedir, porque despois se perdías unha cadena desas de ouro ou así, non había para pagala. Entonces, porque pedían todo. Iban polas casas e deixaban o ouro. Agora non, agora é bisutería todo. Agora pode ir quen queira. Vemos entón que entre as diferentes casas se establecían como unha especie de competición a hora de obter o maior número de ouro e de facer os mellores sombreiros para que a súa filla destacara dentro do bando. Era como unha especie de exposición da propia casa a través da filla e a través dese ouro que ela tiña. Non? Na parroquia de Tomeza a mí me dicían que o palleiro casa ás fillas. Realmente aquí estamos ante o mesmo. Non? Un símbolo de unha casa facilita justamente entrar nese mercado matrimonial. Non? Pois moitos se facíanse novios. Sí. Facíanse novios. Porque eran, claro, eran 4 días. Porque agora non andan. Antes iba a parexa que empezaba a bailar no primeiro día, ese era o que terminaba, sí. Non andaban a cambiar dunha parexa por outra, non, esa terminaba. Pero daquela era carnaval, agora modernizaron moito iso. Meus pais, por exemplo, empezaron a sair unha vez que empezaron a ir xuntos ao Entroido. Foi cando empezaron a ter relación entre eles e, ao final acabaron casando. Eu coñezo moitos máis casos, amigos de meus pais. Hubo moitísima xente que casou, despois de ir no Entroido. Ao empezar a ensaiar no Entroido, ao mellor xa conocías a unha chavala que che gustaba ou así, entonces, cando ibas a bailar polas casas, pois eran 4 días consecutivos que estabas con ela, tiñas máis tempo a quedar a soas con ela, ao mellor pois doíalle un pé porque tiña unha voz ou calquera cousa, pois podías quedar ao mellor a falar con ela, preocupabaste por ela e queres ou non ibarlle facendo un pouco as beiras. Matrimonios a cantidad. Eu hasta teño fillos. Hasta teño fillos que se formaron enamoraron co ir ao carnaval. Iso é ainda hoxe, Iso ainda hoxe. Aí o carnaval enamora moito, eso empezan por aí ou xa andan antes ou o que fora, pero eso é unha cousa que xunta moito as parexas. Antiguamente, o carnaval o que facía é unir as parellas. Por exemplo, conocíanse e despois unías. E saliron moitas parellas do carnaval. Eu, a día de hoxe, podolle dar gracias a Dios que gracias ao carnaval estou coa parexa que estou. Estamos casados e temos un fillo. Os bandos do Entroido realmente eran como unha especie de sociedade ficticia paralela á real, non? E nestes entroidos temos as figuras principais, xa dixemos, as madamas e os galáns. Antes facíase aquí, eu tamén me desfrazei 2 anos. Desfrazarse nada, porque era ir de bonito, dicían. Ir de bonito. E despois tiñamos un sombreiro, eu fixeron o que tiñamos o do defunto do meu pai, que era unha parrilla. Porque tiña que ser, que tuvera o sombreiro, tiña que ter as alas que foran fuertes para que aguantaran todo o peso das flores. Xa digo, fixemos o sombreiro. Despois as miñas fillas cagallaron. Despois levamos unha falda blanca, todo con lazos, de todos os colores, e unha blusa blanca e non era máis nada. Bueno, tamén levábamos uns plumachos polos lados, que os facían cunha tela e iba con lán por dentro.
E despois por fora facíamos os mollos de plumas de galiña, e si todas liadiñas, e unhas encima de outras, facían aquilo que chamaban un boán. Non había, como hai hoxe, bisuterías, nin había nada, nin había panos como hai hoxe de Sevilla, dali, dalá, de todos os sitios. Antes había, para os homens, 4 panos deses portugueses. E as mulleres iban e tiñan que pedir a aquel, ao outro, a quen fora, ou senón, ir ao pueblo, que no pueblo facía moita xente, facía manualidades desas de ramos, rosas, cousas desas, cousas de sombreira, deso. E tiñan que ir a encargalas, e compralas e encargalas, claro. Pero non había, deso non había. E os homes, pois, levaban un sombreiro, pero non era sombreiro como levan agora. Agora o que levan é parecido á madama. Pero o home antes levaba un sombreiro e as cintas pegadas atrás e os panos eran de Manila. Miña nai foi a que me enseñou e ela encantáballe tamén o carnaval, o entroido aquí. Ela facía, e dice que xa o facía a nai, os abuelos, bueno, eu aprendín de miña nai. A que mirei facer e todo foi a miña nai. Eu sempre fago por rapaces que van, casi todos, todos non, pero casi todos lle fixen os sombreiros e fago. Agora hai cousas, hai flores de tela que non pesan nada. Os sombreiros antes, iso pesaba moitísimo. Agora pesan pouco. Porque, a ver, o sombreiro de Jalán é moito máis pequeno que o da madama, podía permitilo mellor, e máis o traxe de Jalán vale menos que o de madama. Menos traballo e vale menos coste. Teñen máis muñecos as mulleres, máis cousas que leva o Jalán. Anque agora o Jalán tamén leva, pero bueno, non tanto. O cinto é moi personal, son moi distintos. Antes adornábano cunha cadena casi nada, non iba nada adornado. Agora é unha pasada. O cinturón agora mesmo pode valer moita pasta. Non só pasta, a ver, cartos das cousas que leva, non, pero o traballo. Era moi bonito. Só queremos bailar, hasta non dormimos de noite, coa ilusión de ir a bailar no outro día. Ala, a lavarse e vestirse. Estábamos unha hora aí a colocarnos a roupa, a enagua, a blusa, o mandil, o peitoril, todo preso con imperdibles. E logo dispois as pulseras, todo cheiro de pulseras, as cintas, e logo o sombreiro, ao final. Pero bueno, botábamos media hora ou 3/4 de hora, ben. Aparecen tamén, ou aparecían as que se chamaban as de blanco, que podemos encadralas tamén dentro do grupo das de bonito. As de blanco, ou ir de blanco, implicaba unha vestimenta concreta diferente ás madamas e teña unhas características que veremos nas diferentes fotos. Van de blanco sin sombreiro, levan as mesmas cousas que a madama, peitoril e todo sin sombreiro. A parte da diferenza na vestimenta, queremos entrever que había diferenza agora tamén da idade e das características físicas das rapazas. Vemos que moitas mozas que nos últimos anos foron como madamas, nos primeiros anos en que foron a un entroido, foron vestidas de blanco. Entón, creemos que eran as mozas máis noviñas e as que físicamente non eran mulleres completas, como decían, que para ser madama había que ser unha muller completa, había que ser alta, guapa, aparte do tema de bailar ben. Intuímos aí que estamos ante un rito de paso que non afecta só ás mozas, porque tamén vemos isto nos mozos. Dos 15 anos arriba, non acordo ir de madama mulleres. Antes ían así, cunha falda, con lazos e con tal, pero de sombreiro non. De 15 anos para baixo non iban de sombreiro, e os homens tampouco. Eu fui con 14 anos, pero non para bailar coas madamas, para bailar con eses dos seus vestidos, deses de aldeanas, e con iso, pero tampouco levaba sombreiro como as madamas. Levaba unha gorriña roja con lazos ou
como se levaba daquela, os que van os galáns, xa levan unha cousa parecida como a madama leva. Iso xa é de antigo, que sabe os anos. Agora, para bailar coas outras, calquera un con pantalón blanco ou así, unha camisa con lazos ou con flecos ou con calquera cousa, xa van para divertirse. Os primeiros anos fun de blanco, 2 anos. E logo 3 anos fun de madama. Non, fun 3 de madama, si me parece, ou 2 de madama e un de aldeana, o último fun de aldeana, co vestido. Daquela non, unha vez que se casaba, era raro que fora o carnaval, porque tampouco xa non se levaba que unha muller casada que fora o carnaval. Sin embargo, agora sí, hai nas que van ao carnaval despois de casarse. Porque o carnaval é unha festa, como todas as cousas, non? Pero daquela non. Daquela unha vez que te casas xa, o carnaval fora. Non, non era nunca unha muller casada, non. Era todo así, chavalas de 18 anos ou 19 ou así. As de blanco levaban todo como a madama, pero non levaban sombreiro. Iban 2 de blanco, 2 madamas, 2 gallegas e 2 andaluzas. Antes ibas da aldeana, de blanco, que as de blanco levaban o mismo que a madama, pero sin o gorro. Unhas iban de madamas, outras iban vestidas de blanco, que le chamaban de blanco, que levaban as mesmas enaguas, os mesmos collares, pero non levaban o sombreiro. Bueno, eu cando fun eu iba de todo. A ver, había a madama, había a de blanco que iba sin sombreiro, que se chamaba a de blanco, ir de blanco, non? Sin un sombreiro. Había mellor 4 parexas de blanco, había mellor 6 parexas de madama. 13 aniños ou así, pero xa bailaban ben, e iban de blanco así, lixos, sen nada, sen nada. 2 ou 3 rapazas, e despois os outros eran 2 parexas ou 3, non máis, 2 homes e 2 mulleres. Íbamos aos 4 que íbamos vestidos, e ao mellor esas 3 rapazas que iban ou 2, e iba un señor con nós, e os gaiteiros. Hai tamén outras figuras como as aldeanas ou ribeiranas que levaban a roupa tradicional, non? Unha saia moi ampla, un mandil, e levaban tamén uns panos cruzados e un cestiño pendurado do brazo. Aquí sempre había algunha aldeana tamén. As aldeanas con unha falda roja grande, desas que había ainda antes, que tamén miña abuela tiña unha. É un pañuelo do pescozo deses que había antes antigos de flores, e outro pañuelo na cabeza, amarrado aquí arriba, ao curro, como lhe chamábamos antes. A mãe levaba unhas cintas pegadas aquí no pelo, ou sei que lle botaban por abaixo algo de género, por arriba, pegaban as cintas ali, se non caían. E despois había a aldeana. A aldeana, pero non era con roupa regional. Era unha aldeana con vestido de volantes. Un sombrerito na cabeza, e igual as pulseras nas mans, unhas cintas. A parte tamén había xitanas, e co paso de tempo chegaron a introducir tamén outras vestimentas como o que chamaban as artistas ou as andaluzas. Iban madamas e iban mulleres vestidas con vestidos como ela lle daba a gana, de artista, vamos, como a desas que van ás ferias de Sevilla ou así, deses vestidos. E había esas aldeanas. Pero as madamas nunca faltaron. Se non había madama, non había carnaval. E máis as que iban de vestido tamén. Eu, cando fun eu fun de vestido. Un vestido como se fora de sevillana, un vestido. E os vestuarios tamén das gallegas, porque agora non van gallegas, nin andaluzas. Temos tamén os entruidos vellos, vellos do entroido, vellos da corrida, que son o outro elemento básico deste entroido. Son enmascarados, antigamente iban con roupas vellas, ian con caretas feitas con pelicas, con vexigas secas de porco, e ian armados con ganchas ou con paus, e tamén incluso con barquíns, non? Con borralla. Os que se vestían como entruidos vellos eran casados novos.
van a traspasar límites, non? Límites, neste caso, físicos, tanto a hora de exercer a forza e tamén a hora de traspasar os límites, sobre todo das casas, cando finalmente o bando vaya a visitar as diferentes casas. Eles son os que van a entrar dentro dos quinteiros, nos poleiros e incluso dentro das casas e introducirse nun lugar tan sagrado como pode ser a cociña, non? Os vellos que iban na corrida ao galo, e máis polas casas, cando andaban polas casas, pois levaban máscara. Iban uns vellos co carnaval, mascarados. Iban 2 ou 4, pero 2 polo regular sempre, e gauchos, para ter cuidado das madamas, para que se miraban que alguén levaba unha boca chipurra, e se miraban que alguén intentaba arrimarse a elas, ou arrimarse a elas non, pero roubarlle, aquela era vítima. As máscaras dos vellos daquela eran dun pelexo dun conexo. Facíanlle 2 buracos, amarrábanlle un cordel por cada lado, a boca e tal, e xa non conocían a persona. Uns tiñen caretas e outros levaban un trapo que fora pola cara tapado, con os ollos e pintaban calquera unha... levaban así un trapo, outros con caretas. As caretas facíanas con cartóns. A cara dibujada, cos ollos para que miraran era da mal. Iban a roubar huevos. Eses vellos, pois iban a ter cuidado das madamas, sí, pero onde miraba que non había peligro, que non había nada, nesta casa viñan aquí a chamar, tocámoslle aquí e tal a cual. E os vellos, ela iban e metíanse los galiñeiros a joderlle os huevos. Non sabes? Pero non outras cousas, non a roubar cartos, nin cousa polo estilo. Non máis que judiadas desas. Levaban un cesto por huevos. E había veces que o enchían. E viñan a casa a levar. Porque a pesar dos que lle daban, ao mellor algúns dabanlles, pero outros cacheábanos eles, ben. Nun pouco que descansaban as madamas, pois eles salían a facer o deles. E despois no baile tamén iban os vellos disfrazados para que nos conoceran. Os vellos tamén eran moi chistosos, moi chistosos. Como agora van por ir, a decir a verdade, van por ir, pero daquela, mima, daquela eran divertidos como eles solos. Un dos sinais identitarios do Entroido de Cobres, xunto coas madamas e os galáns, é a importancia da música e da danza. E, sobre todo, outra característica fundamental é a presencia dos gaiteiros. A gaita é un elemento non moi usado no Entroido, pero é que, concretamente, na península do Morrazo é algo que non pode faltar. Vemos o caso do famoso Entroido de Ío, onde por ali pasaron os grandes grupos de gaitas da historia da música tradicional galega, en formato de dúos e incluso en formato de murgas. Levaban gaiteiros das Nieves, os de Salvatierra, os de Gondomar, como se chaman, os terribles de Gondomar, e levaban os de Tomeza, e levaban, diferentes, pero con aqueles gaiteiros facían non había máis orquestas, nin había máis conjuntos, nin había máis nada. Tocaban por aí e depois a noite iban tocar a festa. Os gaiteiros daquela tocaban moi ben. Pois o músico, que sin eles tampouco sería o Entroido, claro, e acompañamos coa música para bailar as típicas danzas do Entroido, e de camiño, mentre non se baila, que se vai dunha casa a outra, pois amenizamos un pouco o traxecto tamén. Digamos que os días propios do Entroido podemos dicir xa que comezaban o sábado de Entroido, cando os socios ían a buscar aos gaiteiros. Esa noite se facía baile nun local que normalmente era unha casa que tivese taberna, e entón os gaiteiros amenizaban xa ese primeiro baile de Entroido. Estes bailes tamén íaos a ver nas noites do domingo, do luns e do martes. O domingo de carnaval era o primeiro día. Ese día xa nos salíamos que era para aquí. E bailábamos aquí. E despois
No lunes íbamos ao mellor hasta Arcade, por Vilaboa, pola nosa parroquia, e despois no martes tamén parábamos aquí, nós non íbamos afora. O bando, a primeira vez que se forma é o domingo pola mañán, non? A primeira hora ten lugar, digamos que, un detalle importante que demostra que realmente todo este entroido xira en torno á figura da madama. O galán, os socios e máis a banda de música tiñan que ir a todas as casas das madamas para ir a recollelas. As madamas antes, os gaiteiros, pola mañán tiñan que ir buscalas á casa co seu galán, ir á casa dos seus pais, ibas a buscalas á casa, leválas non, leválas a casa non, porque se viñan a esperalas. Unha vez recollidas, unha por unha, as diferentes madamas, o bando saía a percorrer as diferentes casas da parroquia, non? O típico era tocar muiñeiras, pasodobles, jotas, todo o bando despregado, acompañado antigamente por eses vellos do entroido, e diante de todo, con eses vellos, ían tamén os mordomos, eses cabecillas, non? Que ían polas casas pedindo, solicitando entrar nas casas para poder tocar e bailar nas casas. Unha vez concedido o permiso por parte dos donos das casas, púñanse a tocar os gaiteiros e todo o bando, madamas, galáns, as de branco, e os seus acompañantes, as aldeanas e os seus acompañantes, púñanse a bailar, non? Unha vez rematado o baile, era típico lanzar os vivas. É un momento de exaltación, non? De realmente, como di a propia palabra, da vida que nese momento comparten, non todos, esa alegría que se comparten. Vivas que podían ir acompañados de aturuxos, e, de feito, tamén as diferentes mulleres do bando levaban unhas cestiñas, as aldeanas, ou as madamas e as de branco levaban como uns bolsiños onde tiñan flores de papel, confeti, que lanzaban aos donos da casa. Esas flores de papel que tiran, non chamámoslle flores, non sei como se chaman así, para tirarlle a xente. Na corrida tirabanse moitísimas. E a xente encantaba que lle tiraran flores. Non lle tiraran flores, que sosa é. Chamanlle sosa. Ai, que aburrida, que sosa. Ni unha flor me botou. Entonces, nós, flores, que Dios te criou por arriba. Dentro do que é as parroquias de San Adrián de Cobres, Santa Cristina de Cobres, San Martiño de Vilaboa, vou meter tamén do Mallo, a parroquia do Mallo, que pertence a Moaña, que digamos que era o entroido moito máis homoxéneo, non? Con as mesmas características. En todas estas parroquias podíanse formar bandos en diferentes lugares, tanto é así que a mellor nun mesmo ano podían coexistir pois tranquilamente 3, 4 ou 5 bandos, non? E nesas visitas polas casas non era infrecuente que dous bandos se cruzaran. E unha das cousas que caracteriza o entroido é xustamente a rivalidade. O de baixo da rúa, Rúa Vilar. E os outros eran da Lufiña, eran de outro. Estaban un pouquiño picados. E aquí, nesta casa de aquí, cadrou os dous bandos xuntos. Entón entramos xuntos. Pero aquela de Vilar, Concepción, non sei se estaba con un mozo a bailar, se estaba con outras saias desas gallegas que había antiguas. Empezou a voltas no medio das outras madamas, que lle levantaba as cintas todas das faldas. Entón a outra, apartaba os palacos, a ustedes locas. E despois botaron fuegos uns contra os outros. Uns dali e outros daqui, uns fuegos así uns contra os outros. Pero aquela era da mesma aldea. Uns de baixo, outros da parte de arriba. E os de baixo tiñanse por máis finos.
eran o mesmo, pero como eran de baixo e os outros éramos de máis de arriba, tiñanse por os outros por máis, que eran máis do pueblo como eran do mesmo. Andabas á competencia a ver quen nos traía mellores. Tenos sabido en Nores Pousada, tenos sabido na Lofiña Rúa, aí en Santa Cristina. Aquí, nesta aldea, hubo sempre porque foron os primitivos. Cando saliu Adán e Madama, saliu desta aldea. Pola noite, o bando retirábase, a xente ia a cambiarse nas súas casas e, con xa roupa normal, de cotío, ían aos bailes nocturnos que había. Moitas veces aproveitaban neses bailes nocturnos para aparecer os chamados majachos a facer diferentes bromas e a meterse uns cos outros, coas caras enmascaradas. Esta descripción que facemos do domingo se repetía o luns todo o día e o martes pola mañán. A de Señor Dino estaba así enfrente, e na de Señor Dino era onde se facía o baile, tamén no baixo. E así que se terminaba, que se recolía todo, nós viñamos á casa, cambiábamos, porque co aquilo non íamos para o baile. E despois xa se facía baile ali, nunha casa ali adiante. O baile era aquí nesta casa, porque esta casa estaba sen o piso de riba, tiña o piso de baixo, na máis, e depois tiña un tellado, pero só tiña o piso, era a que tiñamos de despeso de animales, para iso. E o baile era aquí, xa meu pai lhe fixera unha porta por a parte da lá, donde entra do alboio, e despois co choio dos carramares, deixame cerrar esta porta, que senón hame de romper a cabeza sempre co choio do entruido, pero a porta cerroulle para que veña a romper a cabeza ao mesmo co entruido. Entraban pola daqui, era o mesmo. A morada facía aí na cociña de baixo. Era de noite, porque despois había baile os 4 días. Había sábado, domingo, lunes a martes. E cando finaba papá, facíanlle pagar un balde de viño se non bailaba no carnaval. E ao final papá non sabía bailar, era un ozo, e non sabía bailar. Ainda era novio con miña nai. Entonces, claro, xuntábanse os mozos todos, e xa, non, pois aquí o que non baile ten que pagar un balde de viño, que eran 17 litros. Entonces, claro, xerai sí. Vos pensades que me ides sacar o viño a min? Non, a mí non me ides sacar. Entonces, claro, agarrouse a miña nai, meteuse no medio da xente, e bailaron. Pero o viño non pagou. O que hubo que non se podía facer, eles facían sempre, andaban escapados por aí, e como podían, pero facían o entruido sempre. Facían baile de entruido e todo, facían un baile aí nunha casa. E aí iba quen quería, e bailaba a xente, aunque non fora parexa, así, por carnavales, aunque non fora parexa un conocido, así, bailaban con outros, así. Estaba permitido, si, aunque fora unha muller casada, bailaba co home daquel home, o home daquela bailaba coa muller, así. O martes pola tarde, despois do xantar, a xente acudía a un lugar xa elixido de antemán, que era o Torreiro, que eran normalmente uns campos, unhas veigas non traballadas, en as que xa nos días previos os organizadores formaran por unha banda un púlpito adornado con mimosas e despois tamén un círculo separado con unhas estacas en uns adibais que era, digamos que, a zona central onde ia a desenvolverse todos os elementos e as farsas que iban a ter lugar o martes pola tarde. Un cierre onde iban bailar as madamas e metían o jalo no medio desas madamas, botaban o jalo enterrado coa cabeza fora. O jalo enterrado ali coa cabeza fora e as madamas bailaban arredor do jalo. E por afora
había unha pandilla deses vestidos con caretas para ter cuidado das madamas e para ter cuidado do galo. Algúna xente xa deixaban as veigas para que o carnaval se facía, ao mellor en vez de facelo ali, pois facían noutra parte, non? Pero xa deixaban terreno de poulo. Pero antes facían nas veigas onde había máis altos, como aí no Foxo, como lá arriba na cota do Foxo, lá a porta de Javier de Juncal. Un pouquinho para ali, naquelas veigas, facíase moitas veces. Os primeiros en chegar eran os gaiteiros acompañando ao bando que entraban entón dentro dese torreiro e desa zona cercada e madamas e galáns púñanse a bailar para o público que xa había aí. Non? Volve a soar a música, volven a bailar as madamas e os galáns e tamén empezan a aparecer diferentes bromas, diferentes farsas que se van representando, non? Aí. Vemos que en realidade son bromas ritualizadas porque as vemos, digamos que en diferentes entroidos, non? Que chamamos os de oficios, que os vemos, por exemplo, na estrada, cos xenerais, acompañando os xenerais do Ulla, tamén os vemos en Chantada, en Santiago de Arriba, son bromas que se repiten, en algúns casos incluso bromas escatolóxicas. E no día da corrida tamén era moi distinto da hora. Había outras cousas, levábanse, por exemplo, carneiros tirados por carro tirado por carneiros con barril de viño dentro, e dabanlle viña a xente. Os vellos iban de vellos a facer cousas que facían, por exemplo, fixeron unhas serras e despois iban as mulleres a levarlle a comida, os homens estaban serrando no monte, entonces iban aunque se facíanlle unha trampa ás mulleres para que caíran coa comida, así todos de risa. Os vellos eran moi divertidos. Mire que había fixo unha cousa aquí, ten bonita era que a xente na corrida anduvo aos tempos a rir, porque eran, ao mesmo tempo facían cousas de chiste de que a verdade é que non aguantabas. Colleu unha peza de roupa, pintou por los lados as cinefras esas e vestiu como unha braga, non sabe? Entonces levaba unhas saias, xa iba vestida de muller, levantaba aquelas faldas para arriba e quedaba, escarrachabas así, mi madriña. A xente ali andaba aos teus arriba. Iso acórdame moito, iso acórdame moito. Pintura ben. Pero é que, hijo, como se fora, de verdad, parecía de verdad. Claro, ao momento, el xa, pero despois cando lle parecía non era seguido, porque unha cousa seguida aburreche, non sabes? Unha cousa seguida, se agora miras unha cousa, estás a mirar, pois, rista a primeira vez, pero non lle das importancia. Pero faiche así, e tapa, e volvía outra vez. Outro ritual que se facía, tamén típico do Entroido, mas tamén aparecía noutros momentos do ano, dependendo dos lugares, era unha especie de arada. Outros iban a labrar, pero ao mellor uns cansa a tirar, non eran vacas, ni era nada. Ademais, aparecían, en algún momento determinado desta tarde do martes de Entroido, vemos aparecer tamén unhas máscaras que era o touro e máis o cabalo, non? Son figuras, son máscaras en forma de animais, zoomorfas. Estamos ante unhas figuras que non son simples bromas, senón que son figuras propias de todo Entroido a nivel peninsular, fora en Europa tamén, e que noutros lugares estas figuras aparecían na noite de ano vello a ano novo e incluso tamén na época dos reis, non? Tiña a lengua dunha zapatilla. Abría a boca, iso fixo un home que era da rúa. Entonces iban pola corrida, con aquela cousa, abría a boca aquela zapatilla coa lengua así, con aquela lengua así. Ai, sí, facían un cabalo, sí, e un boi tamén. O sea, facían dous homes debaixo cun
É que eu non sei que lle botar, parecía piel. Eu pa min que era piel, E traen os cornos, cos cornos de boi dentro. Ou non sei como manejaban dentro, pero cabalgaba igual con a meterse coa xente, a apartar a xente. E despois un burro tamén, con a cabeza así, unha lengua de zapatilla. A lengua era feita dunha suela de zapatilla, E movía como se fora un burro igual. A mordella a xente, a facer o chiste, a apartar a xente cando se viña moito para diante, andaban a facer o coro. Este traía a figura dun cabalo, unha cabeza do cabalo, e el meteuse no medio de, serían pavos, claro, porque tiña as pernas do cabalo e tiña o rabo. Pero quen manejaba o muñeco era eu, porque ele era o que bailaba. Entón, claro, con aquel cabalo tampouco dá para outro, É a divertirse, a divertir a xente. En un momento determinado, os gaiteiros saían e ían a buscar a os vellos do Entroido, os vellos da corrida, que podían ser aproximadamente, uns 8, 10 vellos, que traían con eles un galo. Un dos vellos, con un sacho, facía un buraco, unha focha, metía dentro o galo, deixándolle a cabeza fora. A corrida esa do galo que estamos falando, non a deixaron, porque iban ali a coller, non escapaban con el, non? Por a parte de fora había uns gauchos vellos que estaban tendo cuidado dela, mas das madamas que algún tempo levaban ouro e cousas importantes, e tiñan que ter guardiáns. E son eses tales que do galo se fan cargo, a máis que os que debían comelo e non os outros que querían escapar con el. O galo, que estaba aí enterrado con a cabeza fora na focha, vai a ser agora o protagonista absoluto deste Entroido. Vai ter lugar agora o que é a corrida. A primeira fase consistiría en correr o galo. Ao redor ou cerca dese galo están as madamas e os galáns bailando e, estratégicamente colocados, tamén ao redor deles están os vellos do Entroido. Cando o socio entraba a roubar, deixábanlle dar unha carreira ao galo sin problemas. Cando un socio deixaba entrar a un conocido, que o galo escapaba con el, daballe unha carreira, que era, por iso era a corrida do galo, non? Daballe unha carreira, eses vellos que estaban por fora, ibanlle quitar alá adiante ou alá arriba, onde fora. Dentro público, en calquera momento, pode saltar un atrevido, coller o galo e sair correndo con el. Dependendo de si o ladrón do galo é un socio ou é un veciño do lugar, os vellos permitían que lle desen unha carreira a ese galo. Perseguíano, alcanzábano e recuperaban o galo e volvíano a traer de volta á focha. Non? O problema estaba cando entre o público viñan mozos de fora, das parroquias veciñas, e que traían a intención de roubar o galo, pero roubalo de verdade e leválo fora. Entón, os vellos do Entroido aplicábanse nestes casos moi a fondo. Cando viñan un do talá de San Lorenzo, de Fieirido, que eran desconocidos, eses viñan coa intención de collelo e non devolvelo, de collelo e leválo. Entonces, por iso, porque xa o teñen levado. E despois se ver outro, meter outro para o sitio, pero aquilo rouban a pasar uns aos outros e meter nun coche e... Pero despois hai outro xa de repuesto. Unha cousa parecida, pero é o mesmo que, pero bueno. Pero despois critícanos e fomos comer o galo, fomos roubar o galo e fomos aquele e fomos o outro. Non sabes? A esas críticas. Por iso meteron eses homes de bastante responsabilidade para que tiveran cuidado del, e que o comeran eles e que non comeran os outros que o querían roubar. Por iso dizo o sermón, dice así, que será pos que del tiveran cuidado, pero non pos que querían haberlo roubado. Porque os de Vilaboa eran os que máis viñan aquí a ver se roubaban o galo. Por iso dunha broma de querer levala para
pero nunca foron capaces de levar. Se llo roubaban era o menos máis grande que había, que o levaban os... O que llo roubaba que nunca foron capaces de roubar, llo rompían pernas e todo, porque ao mellor saltaban balos e caían e hasta teñen roto un home, rompeu unha perna a escapar co galo tamén, tirouse dun bal abaixo, cadroulle mal e rompeu a perna, porque o levarlle o galo era a deshonra máis grande que había. Aí foron atrás dun que lle levaba o galo, e claro, como levaba a careta, caiu. E caiu dun bal abaixo, e meteuse no medio dos reiteiros, e espichou un tornillo do bombo, espichou aquí na frente. Se espicha no outro lado, mellor queda un sitio. Porque iso é a defender o galo. Porque o galo, se llo levaban, era un desprecio por vellos. Entonces tiñan que tirarse, porque tamén senón non comían á noite. Claro, a corrida do galo era o mérito que tiña o carnaval, que era o chiste. Enterraban o galo na terra e deixabanlle o pescozo fora. E tiña unha escolta alrededor de vellos, que se chamaban vellos, pois eran mozos disfrazados de choqueiros e estaban todos armados, con paus, con estacas, con mangos de sacho. E o xogo consistía en que o valente tiña que atreverse a pasar no medio deles, botarlle a man ao galo, arrincalo da terra e salir correndo, e salir dunha distancia, pois, non sei, era variable, pois, eu que sei, uns 200 ou 300 metros, e tiña que saírse dese límite sen que o pillaran, claro. Se o pillaban, quedaba sin galo, aparte levaba unha tunda, ou sea, nunca morreu ninguén, algunha cabeza se racharon, pero a xente antes debía ser durísima que non pasaba nada. Esa práctica, pois, nunha destas, un gobernador que houve en Pontevedra, que se chamaba Xurxo Parada, prohibiu-na. Prohibiu a corrida do galo, as touradas de Pontevedra non. Aí non se atreveu. Entra en escena outra figura que é a do padricador. Vai a traspasar límites no sentido verbal, non? Subía ao púlpito e dende ali soltaba o seu sermón. Realmente hai que falar de dous elementos. Por unha banda, o que lle chaman o sermón do galo, e por outra banda, poderíamos chamar o que é o testamento do galo, non? Ou pregón do galo. Un é un texto fixo en castelán onde o padricador fai o reparto das diferentes partes anatómicas do galo aos diferentes participantes do entroido, non? As plumas serán para os escribanos, para que escriban estes refráns e nunca sean olvidados. As uñas serán para os arnosos, que por ser tesas e agudas rascan as carnes profundas. As tripas serán por violinistas, como son dulces e amantes, farán cordas deliscantes. E a cresta vamoslle dar ao capitán desta festa. O predicador, pois, é o vello este deslinguado que sube a esta plataforma e recita un discurso, un sermón, en verso, é moi crítico e sempre en tono de humor, con vis cómica. E comenzaba sempre polo máis alleo, facendo críticas, pois, da política do Estado do mundo, da política internacional, e despois viña como achegándose, empezaba xa cos detalles, coas crónicas de España, e logo o máis interesante era cando o sermón trataba de Galicia, da provincia de Pontevedra, e sobre todo, máis que nada, eran as críticas locais as que máis esperaba a xente. E estas facíanse a partir de informadores, os propios da comisión, pois viñanche, ali pasou esta máis alá, e ali dous que se achegaron e outros que pelexaron por os cambios dos marcos e tal. E entón o predicador tiña que escribir a cousa, se daba xogo, que estas cousas sempre daban xogo, sempre tiñan chicha, non? Pois tiña que escribir o sermón e tiña moito éxito porque a xente sabía de quen estabas falando. Aunque non se puñían os nomes directamente das persoas. A veces puñías un alias, un suposto. Sí, e despois había un púlpito que era o palco ese onde padricaba o padricador do galo.
a máis das críticas, non era do falo solo, era das críticas daquele matrimonio, ou daquela política, ou daquela que sabe o que lle viña á cabeza, porque iso xa son personas que xa son especiales para iso. Facían críticas do que pasaba, da política, dos outros, da agua, eu que sei, do que lle viña á cabeza, do que había, do que iba pasando. Era o único sitio onde podían criticar, noutros sitios non. E vamos, hasta criticaron de cando foron á Luna, daquela, que dicían a que van eses á Luna, na Luna non hai patatas, na Luna non hai bacalao, na Luna non hai aceite, na Luna non hai tal, non hai igual. Deso chistoso, non? Practicaban aí. E a cadela mexeu e todos os cereales estropeou. Ele contaba un caso dunha paisana de por ali, dun matrimonio. Entón o marido era velluco, estaba xa cascadete e tiñan un criado para que se lle botaron a man na casa. Entón ele conta este preámbulo que o criado axudáballe, pero chegou un momento que xa non lle axudaba só nas labores do campo, a ela, senón pois que colaboraba noutras labores domésticas xa máis íntimas, digamos, non? Entón recordo os versos que dicían: e agora viuda alegre, alegre como unhas pascuas, fai vida co solteirón e aquí non pasou nada. Sacude ben o canizo, dalle ao teu fol remoalda, que o velliño está na gloria esperando a que ti vallas para darche uns zapatillazos nesa xabreira encarnada, que xa dixo o solteirón un día cunha pancada, que entrar ali naquele sitio é igual que unha tomada con tropezas e bojallos, toxo e erva brava. Ese era o final da intervención da viuda alegre, que acabamos por chamarlo da viuda alegre, como ele puxo versos, e agora a viuda alegre, alegre como unhas pascuas. E bueno, iso xenerou pois un cabreazo que foi nunha destas que denunciaron á comisión. E tuveron xuizo aquí en Pontevedra e tal, pero a peu non chegou a sangue, non chegou ao río. Iso é unha anécdota como tantas outras, hai centos delas. Pasa que, se queredes falar do entroido, eu creo que o apartado de predicador se chega. Padricador. Había un padricador e falaba de todo. Falaba de todo. Críticas do pueblo, de todo, por onde lle parecía eu. Pero sin ofender, verdad, sin ofender. Polo menos tres que eu saiba. Pero incluso meu pai me ten falado do meu bisavó, que era un home prácticamente analfabeto e aquel xa non escribía, senón que urdía, inventaba, despois memorizaba todo e así o largaba. Ese era o pai de meu avó. E meu avó xa máis culto, xa con máis escola, pois xa escribiu moitísimo. E despois está meu pai xa máis moderno, máis actualizado. Foi realmente o predicador por excelencia do entroido de Cobres. Foi moitas edicións, moitas. E daí arranca a miña intervención. Eu alá con 9, 10 anos, alá polos 60, empecé a acompañalo a San Adrián, Santa Cristina. Eu comezo a ir alá polos anos 60. Comezo acompañando meu pai. A función que eu tiña era de apuntador. O sistema dele, o sistema antigo, era apuntarlle os versos. O sermón iba todo en verso. E entón eu chiváballe un verso e el recitaba ali, declamaba e tal, coas súas pausas e tal, e tan pronto remataba o verso eu tiña que largarlle o seguinte, rápido e claro, e que el me escoitara. E eu para facer ese traballo estaba sentado aos pés del, porque o palco do predicador era un palco improvisado, de madeira, de mimosa, tiña as escaleiriñas por detrás, e estaba pechado así hasta a metade. Despois polo frente facíanlle un arco coas mimosas, a veces puñenlle flores, outras veces nada, e entón ali no medio daquele arco era onde o predicador pois se esplayaba. Sí, pero aquele, o primeiro... O vello. Pero aquele predicaba moi ben, Facíanlle un púlpito, con mimosas, tapábano todo, e salía un pouco de nada a cara a falar, Sabíase que era el, pero sí. Subiu por riba a padricar e
Veño un, dalle un botazo e vai o palco, mas toda baixo. Daquela era certo que tamén peleaban moito, sempre había uns chistosos que para facer rir a xente non sabía como habían de facer, e bomba, vamos, e ademais que se falaba uns cos outros, imos ali, facemos aquilo, e iban, como dixese un, vamos ali, imos tirar co aquel, había que tiralo, fora como fora, sí, non, iso era así. E sacudían o palque, querían tirar abaixo de broma, non? E facíanlle así. Cando eu tiña 14 anos, ese sermón do galo botou nunha muller no púlpito, unha muller, cando van uns anos que morreu, que se chamaba Ascensión de Adrián, porque esa muller foi a que lá non quixo ir máis, porque a zarandearon e despois, como era unha muller, tiña medo que... E despois outros copiaron dela, pero eses foron os que zarandearon porque non deron pé con bola. Aquí ainda un ano que non tiñan padrigadores, foi unha muller que era daqui, era solteira, e sabía unha chea de refráns, e foi vestida de vella a padricar aí. E quería na tirar do púlpito abaixo, porque xa sabían que era unha muller, abanicarlle. Pero había un señor que era veciño dela, e tiña un bastón, e dille, o primeiro que se arrimou ao púlpito, o primeiro que lle corta o brazo, rompe o brazo. Vos deixai estar aí quen está aí a padricar. E a abanicarlle, e a facerlle... Porque sempre hai de todos os lados. Algún que quere meter o nariz onde non debe. Nun momento determinado do martes de Entroido, as madamas e os galáns e os seus compañeiros do bando púñanse a executar a chamada danza do galo. A danza era a última peza que se botaba na corrida do galo. Cando se terminaba, botábase a danza, eu non me acordo como é, porque eu non son gaiteiro. Eso, entonces empezabas a bailar así, como non mirastes a que fan alá en Cruceiro do Ío, indo outro día, unha cousa parecida, pois como esa, pero todos vestidos e todos, hasta que terminan, en terminada das a man uns aos outros, e vai a corrida do galo, carallo, me lo carnaval, o couso, era a última tocata que botaban. Era moi bonita, eu fixémola só unha vez, eu me parece que foi o último ano que fun. Fixémola, non sei quen foi o que dixo que íbamos a poñer a danza do galo, que antiguamente miña nai bailaba, pasa que agora non se acorda de nada. E bailamos a danza do galo, poñían o galo nunha xaula, nun pau arriba, nunha xaula que o galo botaba a cabeza fora. Entón iba o galán a mela madama, íbamos, bueno, todos os galáns e as madamas, uns detrás dos outros. Despois de bailar as madamas, bailaban a danza, e íanse metendo, según ian bailando, íanse metendo unhas pandas outras. E quedaban viradas para outro lado. E iba outra e íanse metendo hasta que viña a última. E despois empezaba a última, a darlle, hasta que se poñían ben. Bueno, a min só non me acordo de facela unha vez, a danza, esa. Que se xuntaban todos así, as mulleres así, uns enganchados noutros, e bailabas a danza toda alrededor. Eu só me acordo, o único se agora como a memoria non me vai ben, se me olvidei. Eu sei que dunha vez que me acordo. Corrían así un por un lado, corrían, e despois por outro andaban así para un lado e por outro a correr avanzo. Da pareja, os galán se mal eran madamas. Iban daqui para ali, a comer, viñan para aquí e por outro así, chama a danza, é diferente da outra. Tiña despois lugar a segunda fase da corrida do galo, que sería o sacrificio do galo. Estamos agora mesmo no núcleo deste cerimonial, non? Porque se noutros lugares os que sacrifican o galo poden ser nenos, poden ser mozos, aquí van a ser as propias madamas
as que van a matar ao galo. Entre as diferentes variantes que hai deste sacrificio, a máis clara é justamente esta, non? De que as diferentes madamas, unha por unha, co seu galán, ían intentar darlle ao galo. E aquela que finalmente conseguía darlle o golpe de gracia e matalo, era, digamos que, a mellor madama. Pero, aparte de ser a mellor madama, din que era a que máis probabilidades tiña despois para casar. Entón, digamos que vemos aquí dunha maneira explícita a mensaxe de todo este entroido, non? A madama matar o galo, iso é moi antigo, Iso xa das primeiras xa, porque iso xa non me acordo. Pero que o había, sí. Había esa tradición de que levaban unha espada e a madama iba vendada. O galo estaba nun buraco ali, tiña que meter fora o sol. E iba a madama coa espada e daballe ao galo. E se acaso, se o alcanzaba, mataba ou non o mataba. Pero se o mataba, era moi raro que a madama non se casara. Sí. Sería raro que esa madama que lle dera ao galo coa espada e o ferir e o matar, que despois que non se casara. Nese ano ou no próximo xa estaba fora do carnaval. Acórdame que nós en Pasos, ali no chamo o Cachopeiro, ali facíase a bailar a danza e depois collían o galo e unha espada. Non mataba, metíanlle por ante a sala, non dá? A madama se collía, dame a espada a madama, collía o galo e por ante a sala, pero non mataba, metía polo medio da sala. Era como quen que o mataba, unha sola. Era unha sola que facía, era unha. E despois o galo matábanos as madamas cunha espada, cos ollos tapados. E ían coa espada a dar hasta que o mataban. Pero iso era o que me contaba a miña nai cando iba aos carnavales ela. Sale unha parexa, o sea, os homes están nun lado e as mulleres están no outro. Entonces empezan por atrás, a parte de atrás. A madama e o galán están atrás, salen bailando, o galán colle así pola cintura por aquí, para levala, porque claro, como vai conseguir vendados, non mira, o galán ten que guiar. E con unha man na espada, tanto ela como el. E o chegar ali, el é o que fai a acción, coa man dela tamén, de darlle ao galo. E coa mesma sales igual, el vai por un lado e ela vai polo outro, e sale outra parexa detrás, facendo o mesmo hasta o final, hasta que se acaba na última madama, na última parexa. Facían a corrida do galo aí no adro de San Benito. Facían unha máis temprano e outra máis tarde. Era unha maneira de divertirse. Había unhas madamas que o galo se enterraba no suelo e co mesma a madama, o galán collía a madama con unha distancia de 10 metros e a madama con os ollos cerrados levaba pola man e chegaban onde o galo sempre quedaba un poquinho desviado. Non chegaban onde ele todo. Porque para que non mataran. Entonces facía que lle daba o galo co pau e os outros a madama non lle dara o galo, os outros arranchábanse para roubar o galo. Pero non eran capaces porque estaban os vellos preparados para... Xusto esa madama que conseguía matar o galo, acompañada do seu galán, lle puñan un boneco, como se fose un bebé, lle puñan ese boneco nas mans e facían como unha representación de un bauticeiro. Entón, había despois uns vellos facendo como de cura e despois había tamén alguén facendo de ama, non? Só unha única persoa non lo contou, pero digamos que ten todo sentido porque tamén é outro elemento que vemos noutros entroidos, non? E reforza a mensaxe última deste entroido. Os vellos despois xuntábanse e comían o galo. Comían o galo todo. Durante estes días do entroido, nas casas,
visitábanse uns familiares uns aos outros e aproveitábase para facer comidas, non? Onde destacaba, evidentemente, sobre todo a cacheira do porco para o martes de Entroido e como o bandullo. As familias viñan a mirar a corrida e invitábanse. Facíanse un bandullo especial, facíanse un cocido que agora xa fan outras cousas, pero daquela era o cocido que había, o cocido gallego. E viñan os carnavales pola casa, polas portas, a tocar, e puñarlle unha fuente ou dura de bandullo, depende da xente que fora. E puñan uns charros de viño e viña a comer e beber. Facíase o cocido. O cocido e despois, ao mellor de postre, nós dicíamos o bandullo. Martes de carnaval facíase a cacheira do porco, con verdura, patatas, bueno, como un cocido, pero a cacheira. Traía os familiares, era o día que tiñamos nós de festa, máis ou menos, quitando as festas, cando viñan pola porta, bandullo e xerros de viño. Había cacheira, polo, o bandullo tamén o facían. Era certo. Unha vez rematado o Entroido, dependendo dos lugares, podía ser no domingo de Piñata, podía ser o día de San José, ou podía ser tamén o domingo da Pascua, facían o que lle chamaban a morada. A morada era, porque aquí hai unha costumbre de que ao carnaval pájanlle moito, ou sea que dalle moita propina moi alta. Entonces, naqueles tempos, pois, como non había tantos gastos como hai hoxe, isto sobrábanlle cartos. Sobrábanlle cartos e con eses cartos facían unha comedela. Iso é o que se dice a morada. Non? E se non chegaban, puñan os socios un tanto, cada unha iguales, a partes iguales, pero as mulleres non pagan, e os rapaces tampouco, Solamente eran os socios, a máis os cartos que sobraban do que lle daban por aí. E facían unha morada, facían un baile para todo o mundo. E despois, eles con eses gaiteiros, houve anos que os levaban, se a facían o domingo de Pascua, no lunes de Pascua, levaban á Peneda os gaiteiros a tocar ali, e máis iban todos, con pandaretas, con trancalladas. Iso xa onde vai que foi mi Madrid. Xa hai 60 anos, máis. Co paso do tempo, algúns dos ritos máis significativos do Entroido de Cobres foron desaparecendo. O cambio da sociedade e dos xeitos de diversión, a crecente desruralización, a intervención das administracións na xestión destas celebracións populares, levando ás cara a turistificación ou a prohibición do sacrificio do galo debido ás leis contra o maltrato animal, foron algunhas das causas dos cambios acaecidos nas últimas décadas. De toda esta descripción que fixemos destos entroidos tradicionais, máis ou menos ata os anos 60, 70, pouco a pouco foron desaparecendo diferentes elementos, todos eses elementos que enriquecían este entroido, non? En 1991, o gobernador civil da época, Parada Mejuto, proíbe a corrida do galo. A parte desta prohibición, temos que desapareceron eses grupos de idade, esa sociedade dos mozos, non? Desaparece o ouro que enchía ese peitoril, que era realmente como un enxoval para as madamas. Ese ouro desaparece. Como digo, os vellos do Entroido, as de branco, as aldeanas, as xitanas, todas elas foron quedando polo camiño, non? A parte do cabalo, a arada ritual, o touro, todos eses elementos foronse deixando, non? E vemos que o Entroido quedou reducido, houve unha reducción, e quedou reducido única e exclusivamente ao traxe da madama e ao traxe do galán, non? Reducidos por unha banda e despois replicados, porque vemos que antigamente, podía haber 2 ou 3 parellas de madamas e galáns, hoxe en día vémolos clonados, non? E aparte,
como dixemos, os grupos de idade desapareceron e introducíronse os nenos nos bandos. Hai unha infantilización. Entón, esa reducción de elementos, esa replicación do traxe, esa infantilización dá lugar a un entroido diferente a como era antigamente. Por iso que hoxe en día, para poder interpretar este entroido, ou para entendelo, mellor dito, se non contamos con eses elementos que quedaron atrás, este entroido non se entendería, non? De aí a importancia de dalo a coñecer e de expoñelo, non? Hoxe en día van moi poucos, hoxe en día os protagonistas do entroido, os que van no bando, son madamas galáns, bueno, hai os que van de branco, pero xa son moi poucos, e os de vestido tamén xa quedan moi poucos. Digamos que o que está pasando agora mesmo é que todos os nenos queren ir de madama ou de galán, entonces estáse perdendo os outros traxes que existen no entroido, vamos, cada vez hai menos. Agora, todas son madamas porque os homens van vestidos como elas. Son os que levan os pantalóns, do resto levan os mesmos sombreiros adornados como elas. Agora casi non se distinguen, pero é unha verdade, tanto se perde polo moito como polo pouco. Temos a parte a introdución de elementos foráneos, como poden ser as comparsas e a presencia dos medios de comunicación, non? Que evidentemente hoxe en día forman un personaxe máis do entroido. A semana anterior a que empece o entroido, pois facemos a apertura, onde se presenta o que é o entroido, coa xente que vai a bailar, os músicos e demais. Saímos o sábado, o domingo, o luns e o martes bailamos polas casas. O martes bailamos solamente pola mañá, depois pola tarde, xa é a partir das 4, 4 e media, empezaría a corrida do galo e remataría ás 8 e media, 9, ou si, depois habría verbena á noite, pero bueno, o que é o acto da corrida do galo terminaría a esa hora, máis ou menos. O bando percorre as parroquias de Santa Cristina e San Adrián de Cobres. Faise varios eventos, o do pao na ría, bueno, despois faise o que é o galo enterrado, o sea, o que se facía antiguamente, aquelas que rouba a arlo que hai aquí detrás dele, normalmente sempre traemos así, bueno, hai música, tal, traemos unha comparsa para que anime tamén un pouco ao festejo. Temos o predicador, hai os bailes dos galáns e madamas, fan os seus bailes, logo tamén estes anos tamén sorteamos uns xamóns e tal, e, bueno, faise un pouquiño para que o pueblo que tamén estea contento un pouco, xa que se porta moi ben con nós tamén intentamos facer o mellor posible para que lle guste tamén. Para o Concello de Vilaboa, evidentemente, é a festa máis importante do Concello, é unha festa de interés turístico de Galicia, é a tradición máis importante, ademais o martes de Entroido é o festivo local do Concello. O Entroido de Cobres tamén supón por no mapa a Vilaboa, si que é certo que, bueno, pues, sobre todo desde fai uns anos para aquí, aínda con máis forza, porque tamén se está intentando darlle unha difusión ao que é o Entroido de Cobres fora de Vilaboa e fora do que é a zona da comarca e da zona da provincia de Pontevedra, e supón a tradición do noso concello, dos nosos antepasados, todo o que supón antropolóxicamente, culturalmente, no tema festivo, ou seja, que supón un recurso moi importante no que é o noso concello. Malia os cambios sofridos ao longo do tempo, hoxe en día o Entroido de Vilaboa segue vivo. Continúa a ser un sinal de identidade do pobo e un motivo de orgullo non só para os veciños de Vilaboa e do Morrazo, senón tamén para todos os galegos. O Entroido segue a ser vivido cun sentimento que vai máis alá do que se espera dunha simple celebración festiva e nos achega a un sentir devocional, case relixioso. Sí, era unha cousa que se non había carnavales, aquí un ano, non sei quen morrera. Dios mío, non me acordo quen fora, era unha persona moi...
e non hubo carnavales. E parecía que eses días do Entroido que morrera a xente toda das casas. Eu creo que empecé, debía ter 10, 11 anos cando empecé a bailar. Unhas cousas das que, por exemplo, é difícil de explicar son os sentimentos que implica o Entroido. Eu, por exemplo, teño deixado de bailar a mellor 2 ou 3 anos, por exemplo. Para min, ese ano que non iba a bailar ao carnaval era como se non existise o carnaval, como se non pasase o ano, como se lle faltase algo ao ano para ser un ano, sabes? É moi difícil de explicar. Eu explicaría o que é o carnaval, o sea, daría unha pincelada, como por exemplo explicar o que lle pasaba a mellor a miñas irmás. Miñas irmás chegaba, o sea, nunca teñen coincidido ningún ano bailando xuntas, pero pasaba as dúas o mesmo. Elas iban bailar, iban o primeiro día, e chegaban a casa chorando, dicindo: mamá, eu non volvo máis ao carnaval, para o ano que ven non me deixes ir e tal. O segundo día igual, o terceiro día igual, chorando. O cuarto día choraba tamén, que era o martes de Entroido, e a miña nai preguntaba: pero por que carallo choras? Se total agora xa rematou o carnaval, xa mañá xa non tens que ir. Agora choro porque xa acabou, xa rematou o carnaval. É unha alegría para min, xa é para un antepasado que tiña bailando, meu pai xa bailaba, por seguir a tradición, e máis hai algo que me gusta, e quero seguir moitos anos máis. Pois para min é unha alegría bastante vestirnos así desta maneira e seguir unha tradición que leva moitos anos arraigada neste pobo. Pois, para empezar a historia, foron moitos anos a buscarme a casa, que fose a bailar o Entroido e non houve forma. Non me gustaba e non houve forma. E un ano decidín ir e, pois non sei, se te digo que hai que vivilo, vivino, e desde aquel ano estou. Si é unha responsabilidade grande, porque se a xente non lle gusta, a xente dá que falar. E vas realmente, se che gusta, se vas porque te obligan, pois non, como se vas ao colegio, pero se vas porque che gusta, si vívelo, tes a responsabilidade de bailar ben e facelo ben. Gústame, e doi-me o corazón máis por aquelas madamas e aqueles alanos moito polos rapaces, porque son os que traballan, os que andan para diante para todo. Antes facían os chavales e máis, invitaban os pais ás chavales e máis os mozos, pero agora se ha feito de outra maneira, pero o mesmo de comer tan igual, a cousa foi tan. Nos esperamos sempre. Sempre, todos os anos estamos aí preparados para o carnaval. O único que hai xa unha enfermedade ou así, aquí esta casa viviuse sempre o carnaval. Encántanos. Nos últimos tempos, a organización do Entroido traballa non só para conservalo e divulgalo, senón tamén para tentar recuperar aqueles elementos perdidos que poden facer del unha celebración aínda máis valiosa e auténtica. De todos nós depende ser quen de transmitilo ás futuras xeracións e de dar a coñecelo como auténtica xoia antropolóxica da nosa cultura que é. Algúnas persoas creo que non saben o que teñen aquí. Teñen algo moi importante, que é o carnaval, que aún sigue un carnaval moi prestigioso e moi antigo. Eu a verdade sí que son positiva no sentido de que se vai recuperando este documental, pois, é parte dese traballo de recuperación que, ao fin e ao cabo, pois, para que quede constancia, non, do que era o Entroido, do que é o que pode seguir sendo, de que sí que se vai a ir transmitindo e que se vai a seguir mantendo, vaya. Ao entrevistar a xente maior, deime conta de que, por exemplo, sofriron moito para deixarnos o legado que hoxe en día temos. Antes, por exemplo, a Iglesia estaba en contra de que as mulleres fosen ao Entroido, incluso prohibíanlles, o sea, negaban os curas a casar as madamas que iban ao Entroido. Tamén, cando foi no franquismo, por exemplo, teñome contado xente maior que cando facían a festa intentaban a prohibir e viñan aquí a cerrar a festa, a xente escondíase nas súas casas, esperaba que a Guardia Civil marchase, volvían a ir outra vez a celebrar a festa, volvía a vir a Guardia Civil, volvían a se esconder, o sea, pasaron moitas calamidades. O feito de que colleran e pasaran ese sufrimento para que chegase esa tradición a nós, o feito de que non sigamos con ela, de que a perdamos, de que perdamos o espírito do Entroido, faime darme conta de que
ou recuperamos isto, ou senón non nos merecemos a tradición que nos deron os nosos ancestros. Vivan vostedes o Entroido de Cobres, participen no rito purificador, deixense levar polo son das gaitas, polo balbordo da música que xa está soando polas aldeas. Gocen coa forza multicolor das madamas e dos galáns. Deixense levar pola súa danza e síntanse honrados de toparse con calquera dos centos de seres máxicos que dende Reis ata finais de febreiro transitarán polo noso mundo terrenal. Síntano como propio, aínda que non sexan do lugar, pois o Entroido de Cobres e o Entroido galego é patrimonio non só dos galegos e das galegas, senón de toda a humanidade. Que viva o Entroido, que viva Vilaboa e que viva o Entroido de Cobres.